e moita xente desta vella sigue sendo aínda hoxe militantes. Pasa que hai xente que está pagando e todos aqueles anos, eu, por exemplo, cada vez que falo teñome que lembrar da muller de Camilo de Dios, que é unha loitadora que estuvo da cárcel, os pais da cárcel, e agora non podes ir á casa de Camilo, nin pode ver a xente por ali, nadie que sea desconocido, porque se pecha da casa e ten medo a que veñan por ela, e leva 3 anos moi mal. Despois de anos e anos de loita, de cárcel e tal, e agora cando lle ven esa demencia e tal, eso o están pagando moito. E a outra xente que non quere saber nada. Hai, por exemplo, sobrinhas do piloto que non queren, pero non elas. Por exemplo, hai xente, unha sobrinha que son os fillos, un fillo que non quere que fale, aínda, porque, bueno, por medo, e por medo que isto cambie. Eu non sei se me pasaría xa de falar. Non, fala de que eras. Non, agora é mellor que preguntedes porque se cadra eso, un rollo me vou por contando cousas que se cadra non son tan interesantes. E así acciones contundentes, fixeron alguna... Si, fixeron moitas. Hai unha que a min me gusta moitísimo, que é cando fan descarrilar en Rubián un tren que iba cargado de fusiles da fábrica da Coruña. É unha acción, ademais, onde participan as distintas agrupacións guerrilleiras, e fano descarrilar, tiran todos, e iso que daquela xa tomaran a precaución de que cada un vagón iba o canón, no outro vagón iban os cerrollos, outra cousa, para que non nos colleran, pero fixeron descarrilar, e despois os cortes das líneas telefónicas e cortes destos, pois houbo moitos, os sabotaxes de electricidade, houbo moitos, pero por así dicilo, as accións da cousa máis importantes da guerrilla aquí, que estaban en retaguardia e tal, esta era unha zona xa onde a represión fora moi grande, foi sobre todo accións para que a represión non se cebase coa xente non afecta. Sobre todo, mataron moitos curas. E por qué? Non, por exemplo, hai un punto, creo que é o número 8 dos estatutos, que di que non se pode blasfemar nin ir contra a religión. Claro, mataban curas porque, por exemplo, en Becerreá, o tipo dáballes unhas cartas aos veciños, porque había que tirar recomendación para calquera cousa, e os veciños iban coa carta á Guardia Civil e ali poñíalle paseade. Así a 58. Como non iban a matar? Non era por ser cura. Claro, non era por ser cura. Outros que tiñan, por exemplo, as delacións. Todo eso estaban, tiñan que tomar medidas. E despois eran, por exemplo, aquela xente, sobre todo falangistas, guardias civiles, hai, por exemplo, un planfeto moi bonito que lles din aos guardias civiles: vos sodes fillos do povo como a nós non imos a tentar contra vos se vos non nos metedes con nós estamos contra os falangistas, non contra a Guardia Civil. Para vos non obedezades aos vosos mandos que vos din isto e tal. Bueno, había guardias civiles que levaban un mosquetón, un sino era, levaban un mosquetón cara abaixo, co canón cara abaixo, ou levalo sin o cargador, para que a guerrilla os vise e tuvese conocimento. Pois tiñan, os guardias civiles sabían e nunca aparecían tampouco, polo menos da zona de Chantada. Dun tempo, despois houve órdenes cando hai orden de acabar co piloto, pero claro, das unhas circunstancias que son moi bonitas históricamente, non? Claro, eles intentan montar por 25 anos de paz 2 anos antes, non? Bueno, 3 anos antes, cando empeza a guerra. Non lle sale aquelo. E cando ven Fraga para o Ministerio de Información e Turismo, eu estou falando con Fraga estas cousas, algunas delas, pois Fraga monta aquela campaña de 25 anos de paz, que algúns de vos vos lembraredes, e foi todo un éxito. Pero claro, 25 anos de paz, cunha guerrilla, tirando panfletos, e chamando ao levantamento, chamando a cousa, eso non lle escadraba. E ainda por encima, o director xeral de Seguridade
era José Luis Taboada, que era o señor de cartelos, que eu conocí e tratei, que era ademais, ali tamén de Chantada, que ya andoveran por ali, claro, o Camulo Alonso Vega, que era o ministro da Gobernación, subía, isto hai que acabar con ir. Pero hai unha cousa, por o piloto ofrecían 500.000 pesetas daquelas por delatado. E non o delatou nada. Porque o tipo que o delatou, por así decirlo, delatou por medo. Porque en Chantada, e en todos os libros, dice que foi roubar a casa do Souto, de Pesqueiras, e non foi roubar a casa do Souto de Pesqueiras. A casa do Souto de Pesqueiras iba ali e foi por comida, e era os 2 chourizos e o pan que estaba comendo cando mataron. Pero eles tiñan que decir que lles iba a roubar. E como a Darío o amenazan, e lle din, con que ve, porque estuveron guardando aquela casa durante 3 anos, e din, con que veña por aquí, que non días parte, imos por ti, e che aplicamos a lei. E por medo, o pai non o facía, o outro irmão non o facía, o Darío, que era máis novo, o fai. E baixa ao Salto de Belesar e dalle parte ao Angelito, que era un exbrigada, que o ascenden a tenente e que o poñen de jefe de seguridade de Fenosa para enmascarar aquilo, porque, claro, o facer un corso de Belesar e o Claudio Peares non ten por onde pasar. A guerrilla non ten por onde moverse. Ten a ponte de Belesar, as 2 pontes, e ten a ponte do Salto de Belesar. E é un sitio que sabía metal, é onde está o Angelito. O Angelito este que xa matara ao Garda Ríos. Fora o guardia que matara ao Garda Ríos, que se dá a casualidade que, bueno, unha filla do Garda Ríos, pois casouse en Chantada tamén, non? Pero, pois, este Angelito é o que dá a cousa, pero o Darío, o que despois lle buscan un puesto de jefe de seguridade e que en Frigolouro por medo a guerrilla, eles sabían que quedaba xente. O denuncia por medo, non por outra cousa. Tanto que donde fai unha expropiación aquela mañá o piloto nunha casa tamén cerca do Sabiñao, das Lamas, e esta xente das Lamas, que si estaba en contra do piloto, o invita, os convidan a festa que fan en Chantada, do cuartel da Guardia Civil. Pero nin o pai, nin o Darío, nin a nadie, isto non os convidan, porque eles sabían que non eran de fiar, que estaban, digamos, que eran colaboradores de algún xeito da guerrilla, porque sabían que lle deran de comer, sabían de onde viñan os chourizos, me entende? Claro, que moitas veces as cousas, xa digo, pero todos os libros se ledes e digo, non, foi a casa do Souto a roubar aquela mañá. Pois non foi a casa do Souto a roubar aquela mañá. E non só o couso, porque, ademais, eu tuve acceso, por fin, hai 4 anos, a todos os expedientes que hai do piloto, e ali as declaracións, e ben claro, que non roubou. E, bueno, e levaba 15.000 pesetas encima, 15.325, non sei tal, e donde levou os cartos foi da Casa da Lama, que o mismo confirma máis os fillos, etc. Non, digamos, non só os documentos oficiales. Non sei, eu fui empececada por a cousa, non che contestei o que te contestar. Já falabas do 68, o homenaxe que foi no 68, 68, sí. É dicir, 3 anos despois de morrer ele, máis ou menos, non? Un pouco despois. Non, sí. No, espera, foi do 86, perdón. A 86, xa era na democracia, xa era. Sí, foi do 86, perdón, trabuquei claro, o de... claro. Sí, era moi... É que digo polo rexeitamento do PC, é dicir, xa no 86 as estrategias eran ben diferentes, claro. Sí, pero, bueno, eu falei con Carlos da Fonte, falei ali, por exemplo, que nos axudou, que era un militante dali, foi o Xastre, ali o Moure e tal, si que nos axudou, pero os outros non quixo saber nada, non quixeron saber nada. Claro, é que eu digo porque a estrategia que seguía o PC, por exemplo, no exército foi crear os comisarios políticos, quería un control total do exército. Supoño que na guerrilla pasaría o mesmo, quería un control absoluto, realmente. Entón, o rexeitamento ven por aí, é dicir, porque se subleva a guerrilla de alguma maneira, ou porque era moi diversa, ou... Non, ven por dúas cousas, porque cando eles dan orden de que hai que parar a guerrilla, moitos guerrilleiros siguen, din que non, porque claro, eu
a moita xente lle preguntei por que seguistes, non? E sobre todo a Mireille, a muller do piloto. É que nós non podíamos deixar a xente fora. É que se a guerrilla se vai, digamos, os falangistas volven a facer das súas. Hai un dato moi couso, donde operou a guerrilla dos últimos anos en Chantada, da zona aquela é donde menos paseamentos, menos cousas e menos falcatruadas fixeron. Eu son hoxe amigo, ou me levo moi ben, ao menos non sei se amigo, cos fillos de Jesús de Soto, que era o da Banca de Soto, hoxe Banco de Galicia, que era o jefe da falange ali. E ainda ese outro día me invitaron a comer, porque acabase de xubilar de vir de Madrid aos 70 anos, que era o brazo direito de Paco, Francisco González, eu chamo de Paco el Argentino, de BVA, non? E me decían, home, eu pensei con primeira vez que lera un libro que non lles iba a gustar moito. E por fin, alguén que di as cousas como son. Pero é que dáse casualidades, cousas que, por exemplo, un dos cuñados desta xente, o xenro de Jesús de Soto, que foi o que fundou despois a empresa esta de seguridade a máis grande de España, non me acordo agora como se chama, non? Prosegur. Bueno, pois este señor, o xenro, foi alcalde de Chantada durante o franquismo, era abogado, e me contou a mí que el lle arreglou os papeles, e ainda cando estaba da clandestinidade a Mireille, a muller do piloto, para ir 2 veces a Argentina a operarse, ou a Argentina a Venezuela. E iso me contou hai 2 anos. Mireille contárame que fora a operarse lá, pero non me quixo dicir que lle arreglara os papeles nin como foi. E este señor me conta, digamos, e foi alcalde franquista e jefe do movimento en Chantada daquelas. Digamos que hai moitas veces hai. E claro, o PC, isto non o control primeiro. A política de reconciliación nacional levábamos a que non, como ligantes, eles levábamos a negar, xa non darlle apoio, senón negar a guerrilla. E o que dicía, eles forman o exército guerrilleiro para controlar a guerrilla. Tamén. E aí é cando veñen os choques. Despois, o PSOE sí que decide evacuar os seus guerrilleiros, que o leva, salen por Asturias, e o levan onde arriba, despois a Francia, pero o PC non decide, evacúa a certos cargos, e lles pide a esta xente que se pasen, e cando o PC decide que hai que entrar en comisións obreiras, os de comisións obreiras que teñen que entrar dos sindicatos verticales. É unha política de entrismo. E decide que os guerrilleiros teñen que facer esta cousa, danlles cursos, cousa que, por exemplo, acepta o Pancho, que o pon algúns como o último guerrilleiro que mataron do 53. O Pancho xa non era guerrilleiro, contrariamente ao que di máis. E a Voz de Galicia lle día 4 anos, 4 páxinas falando sempre de Pancho como último guerrilleiro. Non, Pancho non era o último guerrilleiro. Pancho acepta facer esa cousa e deixa a guerrilla 2 anos antes e pasa a ser o responsable do PC e entrar de executiva na zona de Ferrol. Que pasa? Que o Pancho se enfrenta a un guardia civil, mata ao guardia civil e os guardia civiles van por aí. Claro, pero non é que o Pancho xa non estaba en armas. O piloto e esta xente sí que seguían armas. Como seguía xente que morreu da casa, xente de Palas, de Rei, e non se sabe, pero seguían se vendo co piloto, e seguían tindo relacións, non? A outra xente, como Cristo, que intenta marchar e o matan, despois de estar escondido 3 anos en Paradela. Pero ainda hai cousas, ainda hai moitos episodios e moitas cousas. Hai un señor en Paradela que ten 99 anos, pero ten a cabeza moi ben, e fun comer varias veces a casa dil, pero negas a falar, di que non fala, porque ademais unha vez falou un periodista e que lle puxo todo o contrario do que il lle contou, e que non fala con ninguén. Ou, claro, Camilo de Dios que fala, pero Camilo de Dios me dicía a min, bueno, eu a Carlos Casares, gracias que morreu, senón eu tinha pensado matar, porque é un fillo de puta, porque eu... Hombre, todos negros... E
eu lle falei para facer o seu libro, e el saca o libro e pon a versión da Guardia Civil e nos pon a min e o outro compañeiro que mataron en Pontevedra, ou en Pontevedra, en Ourense, como se fóramos uns tolos e uns como dous guerrilleiros todos íbamos a atacar, como pon ir do libro, o cuartel da Guardia Civil con 35 guardias. Non éramos tolos. Claro, que ainda hai xente que as ten así. Contaba antes que o meu avó, con 94 anos, morreu da cama e tiña a escopeta e dúas pistolas, unha debaixo da almohada e a outra da mesita, e hai 15 anos solo. Non, claro, a xente que estuvo da guerrilla, que foi da cosa, non esqueceu, e non esquece moitas cousas. E este señor de Paradela, que ten, sobre todo, moito que ver e sabe moito daquelas cando cae a dirección do PC e da guerrilla en Lugo con Enriqueta Otero, que vos sonará, e que despois collen a Enriqueta Otero canta e collen a dirección do PC toda aquí en Vigo, pois a Enriqueta Otero lle fan un vacío na cárcel, lle fan un vacío total porque din que era unha infiltrada. Pois este foi a única persona que queda que era daquelas da dirección, do que era responsable de xuventudes. Pero xa digo, di que non. A min me invita a comer, moi ben, falamos do que sea, de política doxe, pero daquilo non quere falar. E que ele lle falou, nin quere dicir quen foi ese periodista, ni nada, que ter que versar unhas palabras e que non fala con ninguén. Me permites unha crítica? Sí. É que, home, é evidente que moitos guerrilleiros, que vimos o piloto, morreron dun tiro, non morreron na cama tranquilamente. Probablemente que poñan derrame cerebral ou que seña o certificado, foi dun tiro. A crítica non é miña, é de Carlos Reigosa. Supoño que ele... Sí, meu amigo e tal. Carlos Reigosa din que non era un guerrilleiro o piloto nos últimos anos, era un hombre que esperaba, que era o seu término, que esperaba a que caera o réxime, sin máis. Incluso decía que estaba gordo, de falta de actividade. Como foi a última época dele? Non, pero o que digo, contra Carlos Reigosa presentou un libro en Vigo, non? Somos amigos, somos periodistas, coincidimos en Santiago, e agora a crítica que lle fago a toda esta xente, a Carlos, pero tamén a máis, sin máis non houbera escrito este libro, porque proporcionou moitos datos e moitos documentos, ele está en Ferrol e pode ir por eles, que Carlos e a Helmut Hey, é que non teñen a versión que teñen é a versión da Guardia Civil, ou a versión do PC. Por eso eu, toda a conferencia, ou a charla, intento desmontar esa cousa. Digamos, eu dicíalle a Reigosa, por exemplo, en Madrid, onde estaba, por exemplo, Otero Novas, el ministro franquista, que lle matou o pai a guerrilla, en Lavadores, e que veu a presentación do libro. E que me está pasando moitos datos, despois, porque sei, dos servicios secretos, para entender moitas cousas, estou accedendo aos seus archivos, non? Eu dicía a Reigosa, vamos a ver, é ser guerrilleiro no 63, facer panfletos, sacar panfletos e levar a chamamento a folga xeral, é ser guerrilleiro reunirse en Bazán, Astano e aquí en Vigo, na universidade, según a Guardia Civil, ou ben en 7 ciudades e 15 feiras, repartindo panfletos. Digamos, iso era o que podía facer daquela esa guerrilla. É non ser guerrilleiro darlle cobertura ás familias, é non ser guerrilleiro amenazar aos guardias civiles, é non ser guerrilleiro amenazar os xuíces, é non ser guerrilleiro axudar a xente das expropiacións do Salto de Belesar, é non ser guerrilleiro facerlles os papeles coas máquinas e coas multicompistas que roubou na Casa Sindical de Lugo, facerlles os papeles para opoñerse aos desaficionamentos ou, digamos, as incautación das terras. Naqueles anos, o que non sería políticamente, e eu fixen un curso na Academia de Toledo, ademais a mantenta para entender isto, sobre a guerrilla, sobre as guerrillas mundiales, que me mandaron ali e digo, vou aproveitar a cousa.
non? E fixo, digamos, a guerrilla é adaptación ás circunstancias e ao medio. Iso é a guerrilla non pode, daquelas non pode poñerse, nin o piloto, nin nada, a matar. Pero, vamos a ver, eu teño en Chantada, catalogadas, solo en Chantada, dos anos 60, 105 casas que lle daban cobertura aos guerrilleiros. Existían ou non existían? Esta xente se acollen vai á cárcel. Non estamos xogando de farol. Existía a guerrilla organizada. A mí me deron cobertura da clandestinidade. A mí me deron cartos da clandestinidade. A mí me deron unhas fotocopiadoras da clandestinidade. Claro, Raigosa non sabe eso. Porque eso non nos pongo nin a historia do PC, nin a historia da Guardia Civil. Ahora, o coronel Aguado, o xeógrafo da Guardia Civil e un dos que máis sabe desto, pois te explica claramente que seguían funcionando e que non daban acabado con eles. E por qué? Explica o coronel Aguado. Porque es que como Franco era gallego, los gallegos son moi cabezudos e le querían mal a Franco, por eso os gallegos siguieron. Eso explica do libro o coronel Aguado. Por eso, toda esa mala imaxe que dá o piloto, iso coincide que tamén dá Helmut Hey, por exemplo, do documental di, non, é que o piloto non quería expandir a guerrilla, o piloto non lle daba os cartos, e piloto. Iso é dos informes, ademais, que manda o coronel Benito, que se autoproclama jefe da guerrilla, que despois din que morreu, el tampouco non morreu. O coronel Benito escapou, nin que mataron a remesar, e non morreu, e non apareceron os restos dele. Eu sei que teño fontes que non morreron, como non morreu ali Elías, e seguiu vivindo. Me contaba antes a historia esta, non? Claro, pero, se vamos ás fontes, que é, por un lado, a Guardia Civil, onde foron estes, e por outro lado, as fontes, que é do PC, onde se acreditan, claro, chegamos a conclusións destas. Pero Reigosa, por exemplo, escribe un libro sobre a batalla de Chavarga. Mentira de pé a pá. Do esencial. Porque eu, despois de escribir o libro de Reigosa, encontrei, porque lle achacan a unha delación dos guerrilleiros, pois, de un chivato que ali estaba reunida a plana maior da segunda agrupación guerrilleira. E resulta que eu conseguín, hai 3 anos, despois de sacar o libro de Reigosa, un documento do comandante da Guardia Civil de Lugo, porque collen a un tipo en Ponferrada, ali dun barrio, e o acusan xa do 59 de ser guerrilleiro. E o levan a Lugo, e este relata un documento di que hai que poñelo en libertade porque é un diles, é un infiltrado, e que foi o que denunciou a xente en Chavaga previo pago de 50.000 pesetas. Pero non era o da guerrilla, era o xenro dunha das casas que se quedaba en Chavaga, non? Pero claro, despois imos ali hoxe a Chavaga e poñenlle unha placa, e a placa di a la banda del Roces. Manda carallo, a la banda, claro, os términos da Guardia Civil, e lle chaman banda cando era a plana maior da segunda agrupación. Claro, pois é a banda, fañe unha placa, home, non lle poñas a placa para chamarlle a banda, non, é que isto pasaron uns ladróns, pero bueno, que estamos, e vai o alcalde nacionalista de Monforte a inaugurar aquelo. Bien, alabado sea Dios e tu ideología. Claro, que timos ainda unha confusión tremenda. E moitas veces, porque Reigosa empezou a traballar moi cedo nestas cousas. Entrevistou a xente moi cedo. Digo moi cedo cronolóxicamente, non? Porque era cando estaba eu en Santiago, empezou Helmut Hey, empezou do 81, e Reigosa empezou no 78, que cando eu veño de periodista tamén para Santiago, que ele estaba de director da Xencia F, non?
E claro, daquelas a xente falaba como falaba. E dicía o que lle dicía. Porque Reigosa sí que traballou tamén. Pero hai datos que eu tamén tiña, que tuvo moito tempo e que eran errados. E que pouco a pouco vas descubrindo, porque vas descubrindo documentos, vas descubrindo cousas, a xente vai falando de outra maneira. Claro, a entrevista que eu lle fago a Mireia, as conversas que eu fago a Mireia, a muller do piloto, que despois lle apresento a Reigosa, non teñen nada que ver. O que me conta a min a Mireia co que lle conta a Reigosa. Por qué? Porque a mí Mireia me trata como un militante comunista, un dos nosos. A Reigosa non. E claro, a xente falache según quen seas ti. Claro. A Mireia, a Reigosa é un home, bueno, do PSOE, mais ou menos liberal do PSOE, non? Claro, eu era un militante comunista, que ela sabía da clandestinidade que eu estaba da clandestinidade traballando. Por eso, cando a Mireia sale a luz pública e decide salir a luz pública, me chaman a min para que lle faga a primeira entrevista. Lle fago a primeira entrevista para a nosa terra. Cando intervío lle daba 5 millóns de pesetas por entrevista e ela non quere. E o Chero Irixo e tal, e depois querían pegarme por sacarlle os 5 millóns. Les tiñan vendido a Perfecto Conde. Pero claro, a Mireia sabía, e claro, destas cousas que son rocambolescas, a min me avisa que se quero entrevistar a Mireia un capitán mutilado do Ejército Nacional. E eu digo, vamos a ver, isto como é, claro, daquelas era novo e o que queres é ir ali a entrevistar, claro, eu chego a Mireia e lle digo, son Alfonso Eiré e tal, quería falar con usted da súa casa de Recón. E me di, non falo con nadie. E non, pero mire tal, non é que eu son amigo do Claudio Caseiro e tal, que foi seu mozo. Ah, pasa, Alfonsiño, tal. Pero, que era a consigna. Porque o Claudio dime, dille que vas de parte miña que foi un seu mozo. Despois entereime, o Claudio non foi seu mozo nin por anos, nin por nada. Podía ser. Pero, eu decía, pero, como este Claudio? Claro, o Claudio era amigo desta outra persona, do Leiteiro, do que contei antes, do Xesús, que eran os dous carteiros. E claro, o Leiteiro, para daquelas que eu non desconfiase ni nada, pois o Leiteiro colle e lle di ao Claudio, e o Claudio é que me avisa, non? Pero claro, xa digo, despois seguín tindo moito contacto con Mireia, despois houve un desencontro porque foron falar con ela e foi Lister e o Che, do Irixo e toda esta xente e lle falou mal de mí, porque Mireia iba a entrar daquelas no UPG no 79, porque eu lle levaba o terretempo do UPG e dicía, é que vos poñedes meu niniño, poñedes o mismo que poñía o meu Luís nos panfletos. E claro, a Mireia a mí me conta cousas que non lle conta a ningún outro, lóxicamente. Claro, que estas cousas acaban de salir daquelas da clandestinidade, a todo periodista que lle non lle iba a contar as cousas nin comprometer a xente, porque a mí nunca me dixo, por exemplo, ela na casa onde estuvera agochada hasta daquel día. E cousas que a Mireia tampouco non me dixo. Tuve, gracias ao Leiteiro, non sei se ela o Leiteiro me contou as cousas supoño que eu falaría con ela ou non, pero foi quen me dixo, mira, vai falar con este, vai falar con este. Eu botei anos e anos falando con uns e con outros. Pero claro, moitas veces, como a este, digo, non, en canto non morre non podes sacar nada. E tens que cumplir. E hai cousas que non podes ainda contar, porque a xente pediche que non as contes. E claro, pero te contas cousas, por exemplo, de xueces, da casa de xuíces de onde paran de ir, ou da casa dun teniente ou dun sargento da Guardia Civil, que
Porque ademais, cando mataron o piloto, o fillo estaba na academia militar, xa. Que, por certo, foi un dos que matou a Despoiseta en Hipercor, en Barcelona, non? Pero, claro, bueno, esta xente, se non morrera o fillo, a min esta xente non, o fillo, se iso militar, se cae, esta xente nunca me contaría que estaba, que les acudillaban ao piloto, porque para a carreira do fillo ou tal. Claro, pero isto hai que entenderlo, pero eu digo, o de Reigosa, con todas as boas intencións, algunha tamén pasada por a súa ideoloxía, non, nos do documental hai unha cosa moi bonita, que hai unha persona que foi alcalde de Esqueirón, do PSOE, e eu entrevistei na do 79. Bueno, ler a entrevista do 79 e ler o que nos contou agora para o documental é que non ten nada que ver. Eu deime conta repasando que el agora analiza a guerrilla como se a guerrilla fora ETA. El non a pon do contexto, como no 79 poñía no contexto histórico, porque o seu pai era colaborador, era do PSOE, era, digamos, chegou a ser jefe de comando e tal, pero el pona daquel, do 79 poñía daquel contexto. Hoxe non. Hoxe di, o piloto era un bravucón, contrariamente ao que di todos, non? O piloto tal, tiraba as armas de riba da cousa, e tal, andaba de tal, e claro, xa a que viña a loita armada nunca debeu haber nada, nin a guerrilla nunca debeu existir, claro. Do 79 defendía como as etapas, e cando entrevistas a xente, como cando fala a xente, como cambia, non, as cousas. Non, xa te digo, se vas a internet e a maioría das cousas que encontras son mentiras. Pero cousas tan importantes, por exemplo, como a morte de Gallós. Gallós e Seoane, grandes dirixentes comunistas en Galicia, responsables da guerrilla, que veñen de Francia. Bueno, a historia que contan é que o Gallós e o Seoane os collen por un chivatazo. Non vou botar chivatazo. Non vou botar chivatazo. Porque, ademais, a min nunca me cadrou esa historia. Porque os que estuvemos da clandestinidade sabemos como funcionan as cousas máis ou menos. E se eres un dirixente político e hai unha caída, ti non vas á casa do outro, estás na clandestinidade, avisalo. E ali estaba a policía esperándoos. E collen os dous. Non, eso, unhos tipos que fan cursos de guerrilla en Rusia, en Bulgaria, en Francia, e veñen de aquí, son os máximos jefes que hai aquí, non cometen esa estupidez. Que pasou? Porque, por unha parte, lles interesaba dar a imaxen que había infiltrados e que os colleran por Europa. E por outra, non podían dar un dato básico, que era que Gallós e Seoane estaban montando un dispositivo para atentar contra Franco no Pazo de Meirás. E iso non podía. E ainda hoxe, por exemplo, Vázquez Montalbán, cando fixo un libro sobre os atentados a Franco e tal, veo onde a min, eu lle dei os datos todos, e Vázquez Montalbán o pon así como, bueno, como unha cousa así, como a dos atentados que se dicía. Despois, falei con ele e dixen, Manolo, por que non pos así? É que al partido non le interesa. Bueno, pues se non lle interesa o partido, pois moi ben. Claro, admitir que a guerrilla galega estaba en disposición de atentar, estuvo en disposición, que non foi adiante porque unha persona que se facía pasar por a sobrinha de Pita da Veiga, etcétera, etcétera, a collen e ela se suicida tirouse do número 12 da calle Real da Coruña e tal, que eso está documentado todo e tal. E eu teño, por exemplo, unha fonte, conseguí unha fonte importantísima que foi a ama de Chávez de Franco, donde me conta como era eso, ademais despois de moito traballar, e de Otero de interviu daquelas, porque fora
capitán do MD, que quería tamén sacar esa historia porque se enterou, pero que despois non a sacaron. Claro, porque aquí hai unha cousa que é ocultar que a guerrilla galega foi a primeira, non a deixaron organizar no 37. Ocultar que a guerrilla galega foi a que primeiro se organizou en todo o Estado, e ocultar que aquí seguiu 13 anos máis que no resto do Estado. E iso, os libros non lles cadra. E a historia do PC non lles cadra. E claro, se vas aos documentos do PC e vas aos documentos da Guardia Civil, son as principales fontes, pois faz as historias que faz. De ser así. ¿Influyó en algo la guerrilla en la creación del grafo? Que eu sepa non tuvo relación. Porque aquí en Vigo estuvo moi... desmantelaron moi pronto por a caída toda, e foi difícil entrar en Vigo a guerrilla outra vez, porque eles querían entrar, pero foi moi difícil. Eso sei, no? Porque mandaron a xente, mesmo o Foucellas de un determinado momento intenta vir, porque estaba por a zona da montaña, intenta vir aquí e non eu esa, xa digo, a relación que ten con ETA sí que a tiño documentada esa, pero ninguna... Abelardo Collazo lo habéis considerado alguna vez guerrillero? Sí, eu conocí a Abelardo cando era pequeno, sí. Cando era pequeno eu, sí. Naquelas... Pero se puede considerar que era un guerrillero? Sí, sí. Era un guerrilleiro. Outra cousa, digamos, como falábamos antes do PC, que os métodos ou os tempos esteas de acordo ou non esteas de acordo. Digamos, practica unha loita que así se denomina así. Outra cousa, xa digo, outra cousa son que podes estar política, isto xa serían discusións como a do PC.